1:22. Bueno, como antes lles anunciábamos, imos a situarnos de novo aí nesa capela de San Pedro de Bealo, porque esta vez deixaron en paz a Santa Rita, pero os amigos do Alleo deuselles polo cepillo, Padín. Si así é, os amigos do Alleo parecen tela tomada coa capela de Santa Rita aquí en Boiro. Desta volta volveron a roubala deixando en paz a Santa, pero levaron consigo esa cruz de madeira que tiña a Santa de pedra na man e 2 rosarios. José, moi bo día, como estás? Buenos días. Bueno, eu ben, pero un pouquiño cansado de todo isto. Parece que desta volta os amigos do Alleo a tomaron co cepillo. Sí, porque non puxáronse as cousas bastante difíciles para abrilo e agora o que queren é levalo inteiro. Ante a imposibilidade de levalo como estaban a levar ata o momento, non? Puxa inteiro. Agora queren levalo... Queren levar cepillo e todo. Cepillo e cartos. E incluso a Santa lle levaron esa cruz de madeira que tiña na man que vemos agora que as mans están baleiras. Sí, bueno, vamos a ver, todo canto lle poñes a esa santa, iso xa é diario. Collen os rosarios, a santa levanlle todo isto, incluso cando lle sacaron a cruz, da outra vez romperon a man a santa. Ben que aquí esta igrexa de Santa Rita en Boiro é obxeto dos amigos do Alleo, moi bo día, Paco, que xa viron como se sustraíron en 2 ocasións a Santa. Sí. Dunha volta levaron unha imaxe, pero doutra volta chegaron a levar 2 imaxes. Foron 3 as imaxes que levaron, sí, correcto. En 2 ocasións. Igual que o cepillo. O mesmo. O cepillo intentan levalo, pero teñeno bastante difícil, porque está empotrado e é de ferro. Claro, aquí están a ver agora o cepillo, que estamos a ver, pois aquí as marcas que quedaron, probablemente, José, intentaron levar pois con algunha ferramenta pesada. Con algunha ferramenta pesada, penso que é un martillo de cicel, porque tanto por riba como por baixo, como por os laterales, intentaron forzalo, pero non foron capaces. É que xa non hai máis medidas que poidades tomar, xa intentachedes absolutamente todo. Todo. Hasta incluso vigilancia. 24 horas aquí. Bueno, 24 horas aquí de día non estás, pero ves de noite, pero hasta ahora coincideu que non coincidimos aquí os dous, as dúas partes, pero bueno, que vas a facer? Pois xa ven, compañeiros, unha imaxe completamente desoladora. A imaxe de Santa Rita, de novo, sen o crucifixo, e vemos que o cepillo volve ser obxeto dos amigos do Alleo. Aquí os veciños están completamente desolados. Eu, de verdade, é que xa se esgotan as palabras, porque, Manel, en serio, cantas veces levamos falando desta capela, contamos a detención da persoa que se levaba as imaxes, que se lle incautaron na casa, pero segue sendo diana dos ladróns. Botaba de menos eu ao sacristán. Facía unha semana que non lo vía. Digo yo, vamos modernizarlos un pouco, vamos sacar o cepillo, vamos sacar a calla, e vamos facer todo por Bizum. ¡Hala, que de goza! Por Bizum. Pero é o crucifixo que me dicides do crucifixo? No, pero é alucinante, o sea, Por que lle quitan o crucifixo a Santa Rita? A ver. É dicir, bueno, pero es que é inexplicable. Pa que? É un tema compulsivo e obsesivo. Estamos diante dun perfil compulsivo e obsesivo. E do outro perfil distinto a persoa detina. Neste novo perfil, digamos, o que estamos a coñecer agora, sí que parece que ten unha motivación de algo de cartos, porque le vas ao cepillo, bueno, tampouco vas a conseguir aí unha millonada, como si coloquialmente, pero sí que parece que este novo perfil sí que é algo un pouco máis de xa, pero por que lle arrebatan o crucifixo a Santa Rita? Porque aí xa debes saber que non ten valor, o contamos... O do crucifixo eu creo que é algo máis sentimental, máis de creencia, de algunha... Despois o tema do cepillo xa é por cartos, pero digo, Dios mío, o ruido que fai petando aí, petando e que nadie se entere, ten que dormir alguén aí, ten que dormir unha persona aí, unha de noite e outra de día. Pero non podemos animar a xente a facer guardias, María. Pero, Dios mío, que vai con 4 ou 5 veces que van a por eles. Que aquí... Pero que está claro que son varias persoas, claro, pero que está claro que son varias persoas con varios perfis diferentes,
que están atacando a unha mesma capela. O sea, de verdade, é que algo... É que seguro que as motivacións non poden ser Eu creo que é a mesma Estar moi preto, ten que estar dentro claro. da Claro, pero aquí o tema é que xa hai varios, porque a ver, había un Bueno, xa. que xa lle deron caza ás forzas de seguridade, que o contamos aquí, seguro que lembran que ia disfrazado de, bueno, pues de albanel para cometer os hurtos. Pero claro, agora estamos ante outra persoa. No, ahora disfrazouse de canteiro, que anduvo picando na pedra para sacar a boeta esa. Pero ten que ser dúas persoas distintas, un por un tema religioso, porque todo que lle poñen a santa collenllo, Exacto. eso ten que ser O rosario, non? exactamente. Tampouco ten É o que decía el, explicación. todo que lle poñen a santa e de lle romper unha man para collerlle da outra vez o rosario. Entonces, un ten que ser eso, o móvil ten que ser unha persona que pois teña esa fe ou esa tolemia de conseguir eso. E o outro xa é un motivo económico, dúas persoas, pero hai que ir a por elas, Sí, Aparte pero esto- isto que estaba apuntando Manel, non? De rematar quizáis que acostume. Claro, eu non sabía que eses cartos, non, que se, bueno, pois que a xente dá na igrexa, que os gardan, non, pois aí nesa especie de caixa forte. Claro, que eso sí que é un reclamo para os amigos do alleo que van con esa radial, non? Grande. Bueno, temos en Santiago a historia do gran ladrón da catedral, ¿no? Foron, aí sí que foron millóns, Claro. Por lo tanto, quero decir que eso, el facía eso mesmo durante moitísimos anos, Sí, co é fixo. que de feito foi preludio das medidas de seguridade que hai agora tan tremendas, non? Pero Na- entendo que se podrán poñer algún tipo de cámara de seguridade Cámara, o unha algo cámara. escondida aí para que A ver, efectivamente da outra de vez, pillar. cando contamos a detención, a propia Garda Civil, contónolo aquí Patricia Bet, dicía que non quería contar exactamente como fora a Claro. detención para non dar pistas das medidas de seguridade que Claro, teñen claro. aí. Agardamos que, que continúan, vaya, ¿no? Pero é fijación con esta Entendemos. iglesia, porque todas as iglesias teñen un cepillo. Luego tamén- Fijación. Hai un efecto chamada nesta Exactamente, capela. Efecto dominó, sí. Isto é, a ver, en criminoloxía, Aquí non digamos, hai porta. hai este efecto dominó que cando máis se fala, incluso ata, pues, en medios de efecto comunicación, chamada, temos sí. que hai que tratar estes temas con moito cuidado porque sí que existe ese efecto dominó como o tema da violencia. Cando ven violencia, pois moita xente A miña única copia esa esperanza, violencia, pois, o digo mesmo de con o corazón, tema é que este robos. efecto chamada repercuta no turismo nestas datas Claro. en verán, porque vai moita xente a peregrinar, pois xa polo menos no mapa xa situaron a capela. Sí. ou non? Está mal Sí, sí. situada. Que compense publicitariamente. Efectivamente, Carla. Claro, eso me que compense refiero. por la Que xa por la por parte curiosidade turística. non a xente diga, bueno, pois vou a ir ver a ver como está a Que cousa. se faga, A ver que se faga visiten a famosa, localidade. que se faga famosa a capela. Vayan ás cafeterías da zona, etc. Bueno, por certo, 1:29 minutos,